Con el préstamo lo acto, comunidad de Braulio, que fue dedicada a Braulio Rama, ¿verdad? Sí. Creo que era. Que fue componente de Canto de Asaterra, que era aturuxeiro, pero máis de parrafeo, mentre se cantaba, máis que de aturuxos. As voltas da vida fixo que Braulio, tivo unha filla que tamén estivo en Cántigas, o Samari, que a súa vez casou tamén con outro compañente de Cántigas, que era Isidro Calvete, casaron e anos máis tarde fundaron, xunto con Manuel Touza, a agrupación Os Gaiteiriños, na que despois Casal foi mestre e referente de todos nós. Bueno, e rematamos, insisto, a medida de Braulio, non sen antes comentar que, bueno, quixemos un pouco manter o son que tiñamos na, pues, nos gaiteiriños, na época que estábamos, con gaitas de bao, de buxo, e o tamboril tocado ao xeito das mariñas e coa percusión de todas. Gracias.